filme dos 20 anos dos equipos, que é a creación da Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística. En realidade, todo comezou o 7 de marzo de 2009 arredor dunha mesa do café Rúa Nova, aquí en Compostela, onde nos xuntamos unha dúcia de amigos, amigos de amigos, ou coñecidos e colegas, todos docentes. Uníanos o pánico polo que se anunciaba que querían facer co galego no ensino e máis, ao mesmo tempo, o sentimento de que cumpría actuar. Cumpría enviarle á sociedade mensaxes sobre a situación real da lingua no ensino. Cumpría denunciar o feixe de mentiras que un grupo minoritario estaba a converter en verdades. Nós éramos profesionais do ensino e algo debíamos saber do tema. Nós estábamos nos centros educativos a diario, teríamos que explicar cal era a situación real. Nós debíamos facer escoitar de algún xeito. O 28 de marzo, na sede do IDI, xa non éramos 12, xa éramos 60, moitos estades aquí, chegados de diferentes puntos da xeografía galega, coas mesmas preocupacións e as mesmas intencións. Pensamos que tiñamos que organizarnos de alguma maneira para facerlle fronte a todo o que nos viña enriba. Éramos docentes e tiñamos en común a pertenza mayoritaria aos equipos de normalización e dinamización lingüística, os motores da normalización nos centros de ensino. Por iso nacemos co nome que hoxe temos, Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística, en abril de 2009. Pero hai que ter claro que nacemos porque, como se viu, había un pouso de 18 anos de traballo de equipos de normalización por detrás e porque xa se xestara certa estrutura de coordinación. E antes deses 18 anos de traballo, seguramente o que houve foi unha utopía, a dos asinantes daquel modelo de normalización lingüística para o ensino que nos amosou CESA, que lle foi entregado á Administración Educativa como conclusións das segundas xornadas de normalización lingüística de 1989 organizadas por Nova Escola Galega. Este xermolo derivou, tal como se contou xa, en que na orde de 12 de xuño de 1990, por la que se regulaba a organización de actividades docentes do curso 90-91, se citase expresamente a creación de equipos de normalización lingüística. No curso 90-91, é dicir, hai 20 anos, botaron a andar os primeiros equipos de normalización. O ano seguinte, a Administración cubriu esas 10 prazas de coordinadores docentes de galego que tiñan como unha das súas funcións principais a dinamización e a axuda ás actividades de apoio ao uso do galego, didácticas e pedagóxicas realizadas a través dos equipos. E aí estiveron Agustín Fernández Paz, xunto con Rosa Buñón González, Miguel Barros Taboada, Ramón Gutiérrez Izquierdo, César Martín Yáñez, Celso Matalobos Terceda, María Celia Pereira Sanluzans, Xesús Raba de Paredes, Xesús Manuel Valcárcel e Elena Villar Janeiro. En palabras desta última, nun correo no que desculpaba a súa asistencia ao acto, estes foron os pioneiros na normalización que pagaron a peaxe polas análises molestas e o traballo comprometido. Diso seguimos sabendo hoxe. Tamén na década dos 90 comezaron as primeiras coordinadoras comarcais, que explicou Xavier, Salné, Santiago, Ferrolterra, os primeiros pasos da coordinadora nacional. Foise a modo, pero facendo camiño. E que a utopía serve, segundo Eduardo Galeano, para camiñar. Houve que camiñar moi a modiño ata mediados da primeira década do novo século para que desde a Administración houvese un novo proxecto renovador, unha aposta seria e ilusionante da que acaba de falar Olga, na que moitos equipos colleron o impulso e moita xente agarramos azos. Pero xa antes houbera, ademais, un modelo de coordinación excepcional como foi o da Comisión Lingüística de Ferega, tamén exposto por Rubén. Do fermento destes anos naceu a coordinadora, non partíamos de cero. Ademais, parte de nós, os que botamos a andar esta experiencia, tiñamos experiencia na participación nalgúna coordinadora comarcal. É dicir, había uns alicerces postos, apropiámonos deles, xuntamos de outros, e erguemos o que somos hoxe, a Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística. Nacemos con intención de quedar, de sermos un colectivo estable con actividade permanente. A nosa non foi só unha resposta puntual a unha circunstancia concreta.
se houve unha resposta seria e contundente ao decreto 79 de 2010, baseada en criterios pedagóxicos, e feita desde a propia base dos que formamos os equipos, elaborada pola xente que está todos os días nos centros de ensino. Contestamos ao decreto 79, pero non nos molecemos coa súa aprobación. Nacemos coa intención de servirlle de voz pública aos equipos que traballan nos centros de ensino e de coordinar actividades e experiencias dos equipos de toda Galicia, porque, aínda que sexa duro, tamén o podemos facer sen a axuda da administración e sen ninguén que nos dirixe o traballo, organizándonos nós mesmos, desde a base, desde abaixo. A nosa voz comezou como un ruxe, pero foise facendo oír e fomos aparecendo en case todas as novas que falaban en lingua, en que fose ali abaixo, no pé da nova. As nosas actividades foron chegando a todos os centros de Galicia e houbo camisolas co lema orgullosos do noso, orgullosos do galego, desde Tui a Ortigueira, pasando polo barco de Valdeorras e chegando a Talaxe. Por todo o noso país tamén houve centros que libraron coa videoconferencia da Semana da Ciencia do pasado novembro e realizamos intercambios e xuntámonos en marzo os docentes pola normalización nunha xornada de convivio e formación e seguimos campañas, actividades, distribución de materiais. Comezamos a crecer a nosa rede colaborativa e somos cada vez máis e mellor organizados. Coñecémonos, axudámonos, compartimos experiencias, rendibilizamos esforzos. A Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística quere impulsar o uso do galego no ensino e na sociedade en xeral, buscando que avance, que non retroceda, implementando medidas para avanzar na Lei de Normalización Lingüística, buscando que non se perda o inxente traballo feito a toda hora. Sorprendémonos de que este obxectivo tivese tantos inimigos, porque comezamos a recibir paus por todas partes. Golpes duros que doen extremadamente cando se dá todo nun labor altruísta por unha causa centrada en sacar adiante o noso ben colectivo máis preciado, a nosa lingua. Mais non collemos medo, nin imos coller, nin cansamos, non debemos cansar. Poderemos cansar as persoas concretas, pero non pode caer o espírito co que nacemos e a herdanza que collemos e que estamos agora desfrutando. Desde a humildade do noso traballo diario, mais tamén desde a enerxía e as seivas que o voluntarismo que todos e todas que achegamos o tempo que lles roubamos a familiares, a amigos e ao noso decer, todas e todos vós, todos e todas cantos conformamos a Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística, non cesaremos de cumprir co noso deber profesional, digo máis, co noso deber moral de cidadáns conscientes deste recanto do mundo, fronte á desidia e inoperancia dos gobernantes, fronte aos ataques dos poderosos, fronte á sutil capa destructiva dos prexuizos históricos impostos e reforzados, fronte á indiferenza. Aí estamos nós. E como sabemos que o camiño faise ao andar, tal e como fixemos desde o primeiro día, non quedaremos só na ladaíña, na queixa, na culpabilización colectiva, senón que queremos construir futuro para a nosa lingua e transformar a indignación colectiva en creatividade, en ilusión, en esperanza. Aí estaremos nós. Moitas gracias.